neste tipo de actuacións o que estamos a discutir é realmente se estamos ou non a prol da igualdade de oportunidades de todas as persoas, non? Está moi ben, é moi bonito dicir que a educación é universal, que é para todos, pero resulta que a realidade é que non todos os nenos e as nenas teñen as mesmas posibilidades de acceder a esa educación universal, co cal, lóxicamente, deixa de ser tan universal como pretendíamos para ser, dependendo de onde nazas, dependendo de onde vivas, non? Aquí non estamos a discutir, non se pretende, imagino, que seña millor que se agrupen 3 cursos ou se teñen en grupos de 2. Non é esa a discusión aquí. Aquí a discusión é que se quita un profesor. É dicir, é un concepto mercantilista do ensino público. É dicir, quítase un profesor. Por o que costa un profesor ao longo do curso, os nenos e nenas de Portomarín, en vez de estar agrupados de 2 en 2 cursos, que xa é grave dabondo, vanse agrupar de 3 en 3, por unha cuestión meramente económica. Non hai falta de espacio no centro, nin siquiera baixou a matrícula no último ano, non. É que simplemente a Consellería de Educación decidiu facer un recorte, esa palabra que tanto asusta no Partido Popular, acordou políticamente, tomou a decisión de facer un recorte e eliminar un profesor. Eso leva automáticamente consigo que os alumnos e alumnas haxa que agruparlos de 3 en 3 cursos. Non hai historias. Nin se pode disimular de ninguna maneira. É unha decisión política da Consellería de Educación, da Xunta de Galicia, de sacar un profesor de Portomarín. E, por tanto, os pequenos e as pequenas dali teñen que agruparse de cursos de 3 en 3. Dicía a compañera do Partido Socialista que se volvían ás escolas unitarias. É certo, é o concepto, pero unha diferencia moi grande. Eu fui a unha escola unitaria os primeiros anos da miña etapa escolar, pero tiña a escola ao lado da miña casa. Cuestión que, en parte, compensaba o feito de estar agrupados nenos e nenas de distintas edades, aparte de que era outra época, hai que dicirlo así. Pero aquí non, aquí convertimos os centros escolares do rural en escolas unitarias e moitos nenos e moitas nenas teñen que estar 1 hora no autobús. Que aí está a diferencia, e aí está a clave do asunto. Non, ojalá, incluso en algúns casos, se volver ás escolas unitarias, que as tiñamos ao lado da casa, e se levaban os nenos andando ao colexio. E para iso acabouse. Pásanse 1 hora no autobús e logo agrúpanse 3 cursos nunha única clase, onde, como moi ben dicía, a atención a cada neno ou cada nena é a terceira parte do tempo. Lóxicamente, non é o mismo. Cando van os pequenos de Portomarín, van, creo que, ao San Xillao, ao instituto, non teñen a mesma formación que pode ter un neno, non sei, dun colexio de Lugo que teñen un profesor en cada curso. É imposible, porque a dedicación non foi a mesma. Para nada. Estamos rompendo, unha vez máis, o que é a igualdade de oportunidades. E insisto, non porque seña inevitable, simplemente por unha cuestión de que se toma unha decisión política de recortar un profesor nun colexio sin que incluso houbera un descenso de matrícula neste caso. Ben, e xa remato. Eu creo que se realmente non somos hipócritas, igual que dicía no tema da violencia de xénero, e queremos apostar por a universalidade da educación e a igualdade de oportunidades de todos e de todas, pois teremos que deixar de facer estes recortes por cuestión económica e priorizar. Evidentemente, os recursos non son ilimitados, pero trátase de priorizar. O mellor temos que abrir un debate neste país que é máis imprescindible, que todas as nosas nenas e nenos teñan unha educación igualitaria de calidad ou ter un magnífico AVE. O mellor hai que discutilo. Ou que o AVE chegue 2 anos máis tarde para ter unhas escolas en condicións. Hai que debatilo e hai que ter o valor político de facelo. O que non pode ser, baixo ningún concepto, e recuperaremos o debate logo ca sanidade, con outra moción que hai ao final, se se acepta a urxencia dela, é que por cuestións económicas haxa persoas que teñan menos oportunidades que outras por nacer nun sitio distinto. É totalmente inaceptable. Estáse facendo por unha decisión política, e non me canso de dicilo, por un goberno que toma a decisión política de discriminar, neste caso, aos pequenos de Portomarín, pero pode estender a outros moitos ao longo do país.